A música tradicional galega está moi ligada ás festas populares, ás romarías e á vida no rural. Durante moitos anos transmitiuse de xeración en xeración. Os instrumentos máis característicos son a gaita, a pandeireta, o tamboril, o bombo ou a zanfona. A gaita, sobre todo, converteuse nun símbolo da música galega. Entre as pezas tradicionais destacan as muiñeiras, as alboradas, as foliadas ou as xotas, que normalmente van acompañadas de baile. Esta música non só servía para divertirse, senón tamén para xuntar a xente e celebrar momentos importantes da comunidade. Co paso do tempo, a música tradicional estivo a piques de desaparecer, pero a partir do século XX comezou un proceso de recuperación moi importante. Grupos como Miladoiro, Luar na Lubre ou Fuxa nos Ventos axudaron a modernizar esta música, mantendo as raíces pero adaptándoa a novos tempos. Grazas a estes grupos, a música tradicional chegou ás cidades ás novas xeracións, evitando que se perdese. A partir desa recuperación xurdiu o folk galego, un estilo que mestura a música tradicional con influencias de outros países e culturas. Un dos artistas máis coñecidos deste xénero é Carlos Núñez, que levou a música galega a escenarios internacionais. Tamén apareceron grupos que apostan pola fusión, combinando folk con rock, jazz ou electrónica, creando sons novos, pero con identidade galega. A continuación, ides ver uns vídeos para escoitar as diferenzas da música tradicional coa música galega. Como puidechedes ver, aquí amósanse todos os instrumentos que estivemos hablando anteriormente. A gaita, o bombo. De feito, esta vez podes apreciar un novo instrumento que non vos ensinei antes. Son dúas cunchas que ten o home dali do medio, se vos fixades ben. Xa sei. Xa me deixo de leiras, que sei que queiredes ver as tan xungueiras. Como acabades de ver, as tanxungueiras teñen dispositivos moito máis modernos, micrófonos, luces e sons, e fan unha mezcla coa música moderna moitísimo máis avanzada que a tradicional. Porén, digamos que o truco para diferenciar a música tradicional galega da moderna é que usen a batería, o baixo eléctrico ou armonías pop rock. Hoxe en día, a música galega está presente en moitos estilos diferentes, como o pop, o rock, o rap, o trap ou a música electrónica. Artistas como Heredeiros da Cruz, SES, Dios que, Te Criu, Baiuca, Tanxungueiras ou Grande Amore demostran que o galego é unha lingua moderna e válida para calquera xénero musical. Moitos destes artistas mesturan sons tradicionais con bases actuais, conseguindo chegar tanto a xente nova como a máis maior. En conclusión, a música galega soubo evolucionar sen perder as súas raíces, adaptándose aos cambios da sociedade. Desde a música tradicional ata os estilos máis modernos, Galicia conta cunha gran diversidade musical, que segue moi viva na actualidade. A música é unha forma de manter viva a nosa cultura e de dar a coñecer a Galicia ao mundo. E por iso é tan importante seguir escoitando, apoiando e valorando a música feita en galego. Para rematar, imos realizar unha actividade para ver se entendistes ben cales son as diferencias entre a música tradicional galega e entre a música máis moderna. Para facer isto, imos precisar da vosa atención. A continuación, ides escoitar os sons e van a aparecer unhas opcións no vídeo onde teredes que elixir a opción correcta. E tranquilos, non vos vou a preguntar en que ano saiu unha canción de Tanxungueiras ou unha canción de Baiuca, porque iso non o tedes que saber. Pero sí que vos vou a preguntar de que xénero é cada canción que ides escoitar. Se non hai ningunha dúbida, imos comezar xa. O xénero romántico deixeiche ganarme na pista de baile. Pois sí, a canción La Favorita de Rapants é xénero pop indie. Isto é grazas a que combina melodías pegadizas e estruturas pop cun son alternativo e unha estética independente. Sigamos con a seguinte canción.
Esta canción era bastante sinxela de recoñecer, xa que notase claramente que é ópera. Aínda que a algunhas persoas lles poida parecer un estilo máis aburrido, é importante escoitar todo tipo de música antes de opinar. Neste caso, vese que é ópera pola forma de cantar da intérprete, ou sexa pola súa gran voz, ademais do acompañamento do piano. Dito isto, sigamos coa seguinte. Con isto da movida, que movida, con isto da movida, que movida, ai che moito yeye, que movida, ai che moito yeye. Galicia Caníbal é de xénero rock, porque xorde da movida viguesa, ten guitarras eléctricas, un baixo marcado e esa actitude provocadora do rock dos anos 80, aínda que mesture funk e new wave. E agora imos a dar paso á nova canción. Son galego, non trates de entendelo. Este sentimento non se pode explicar. A terra é a quenta, non se presenta. Xente da piña, se xente do mar. Grazas a meu pai, grazas a miña nai. Ser daqui é o máis bonito que hai. Levanto a cabeza, respondo orgulloso cando a xente lle dá por preguntar. Son galego, ata o día no que morra. Son galego. Son galego e Distisuk é principalmente trap, polo seu ritmo e uso de autotune, aínda que toma elementos do rap. Veña, imos coa última canción. Si algún día sintes esa pena no peito, lembra que xa é dabondo todo que está feito. Ten que dar co que medra no fondo da alma, e a que hoxe mañan e sempre ten a calma. Hoxe, mañá e sempre é unha canción de estilo folk, con raíces na música tradicional galega. Pois ao mellor fallástedes algún xénero, pero o importante é que aprendestedes a entender mellor os cambios da música galega. Espero que vos gustase o vídeo. E grazas pola vosa atención.